Por eso, temos que decir de xeito claro e taxativo que esta ten que ser a derradeira vez que suceda un feito como este. Por eso, o Partido Popular de Galicia exixe decisións, medidas sensatas, meditadas e intelixentes. Temos que blindar os nosos barcos fronte aos piratas e fronte aos terroristas do mar. Non é aínda o momento de buscar culpables, senón de buscar solucións. Non é o momento de exixir responsabilidades pola xestión desta crise, senón de traballar desde xa para evitar que se volvan a reproducir estos feitos. E tempo haberá para determinar e dilucidar as responsabilidades. En resumen, é necesario e, polo tanto, o Partido Popular exíxelle ao Goberno Central que traballe desde xa pola seguridade dos mariñeiros galegos e do resto dos mariñeiros de España que cada día están en augas internacionales e que non volva tropezar novamente coa mesma pedra. Estamos a traballar pola seguridade de unhas persoas, de unhos veciños, cos que compartimos moito e, polo tanto, o Goberno do Estado, nos seus respectivos traballos, tamén lle ten que garantir a seguridade necesaria para poder desenvolvelos dignamente.